Que tal, señoras e señores? Un clásico no verán da Televisión de Galicia son as traiñeiras e agardemos que un clásico tamén do noso verán sexa este programa resume do que acontece cada fin de semana ao longo dos meses de xullo, agosto e a primeira semana de setembro no mundo do remo en Galicia. Este programa que chamamos En Xogo Traíñas e que cumple a súa terceira edición, co repaso ás mellores imaxes da fin de semana, con entrevistas, con seccións, tamén coa vosa participación. Queremos que sexades activos no noso Twitter en @enxogo_tvg2. Aí agardamos polos vosos comentarios, polas vosas críticas, polas vosas louvanzas, polas vosas opinións e tamén estaremos con protagonistas. Dous protagonistas van nos axudar a debullar o que foi a fin de semana no mundo do remo. E para esta primeira fin de semana xa lle los imos a presentar. Un deles é o considerado a temporada pasada o mellor adestrador da Liga San Miguel, da mellor competición do mundo do remo no Cantábrico. Dani Pérez Fandiño, que tal, Dani? Hola, moi boa tarde. Boa tarde. Bueno, supoño que ese nomeamento será unha honra por diante de moitos outros adestradores de moito nivel. É unha honra, sobre todo heredando de quen heredo ese premio, ¿no? Para min Orbañanos é un exemplo a seguir. Heredar ese premio para min é toda unha honra, pero bueno, tamén o considero un premio a nivel global de todo o equipo. Bueno, como comezou a temporada para Tirán? Ben, na liña que queríamos, pelexando na segunda tanda, o sea que ben. E na Liga B, hoxe non podemos ter convidado da Liga A porque acaban de rematar aí uns minutos a súa proba do Grove. Da Liga B chega Jorge Hermida, de Cesantes. Que tal, Jorge? Moi boa tarde. Boa tarde, que tal? Bueno, vemos que moitos equipos da Liga B destes un paso adiante esta temporada e incluso estades achegándovos moito a parte baixa da Liga A. Que é o que aconteceu nesa Liga B? Pois supoño que están igualando un poquinho as cousas, non? Hai equipos que por certas circunstancias na Liga A pois non puderon manter o nivel que mantiña o ano pasado e na Liga B vense traballando durante uns anos e a xente está empezando a coller un pouquiño máis de nivel, entón os resultados van chegando. Cando ti tes un pouquiño de paciencia e deixas traballar a xente, ao final os resultados acaban por chegar. En Cesantes están chegando resultados? Están chegando... Hai unha melloría notable con respecto ao ano pasado. Home, na tabla clasificatoria pode reflexarse así, o que hai é traballo. Un día de traballo, outro día de traballo, outro día de traballo, cando ti sumas moitos días de traballo, ao final o que sacas no mar é o teu traballo. Bueno, pois imos a comezar o repaso desta fin de semana. Principiamos pola Liga Galega na súa División A. Unha Liga Galega que tiña a súa primeira cita en Sanxenxo, compartindo cita tamén coa Liga CT. Non sei, Dani, se che dou tempo a mirar desguello o que ali aconteceu. Ou polo menos vendo os resultados a posteriori. Sí, a ver, a nivel Liga Galega División A. Non mirei, non comparei moitos tempos, a verdad, non tuve ocasión, pero bueno, mírase moito nivel. Hai 4 equipos aí adiante que teñen un nivelazo, e seguramente este moi preto, non tuve ocasión de velo, pero seguro que é moi preto. Bueno, pois imos con esa primeira proba en Sanxenxo. E aí nos ubicamos, primeira proba, primeira quenda, con Chapela, con Ares, coa Cabana e coa Pobra. Dous equipos que o ano pasado compartían liga con vos, Jorge, e que están rendindo a moi bo nivel, sobre todo Ares, que fixo unha primeira quenda realmente espectacular e que hoxe lle permitiu sair na quenda de honra. Ares xa o ano pasado na nosa liga xa amosaba o seu potencial, non só potencial en canto a, podamos dicir, vatios en terra, senón que no mar amosaba un poderío increíble. Aí hai moitísimo traballo, notase moi fino o traballo do equipo, notase moi unha remada que para Ares resultalle efectiva porque hai moito traballo detrás. Notase moito porque ves unha regata, ves outra,
e ves un traballo definido en todas. Dani, ti estiveches despois nese campo de regatas, igual as súas condicións ao principio da tarde eran máis complicadas que despois as que hubo na Liga San Miguel. Como estaba o campo? Había diferenza de carreiros? En principio, dando o vento como daba de sur, pegaba rebote no carreiro 1, ¿no? Era o carreiro que todos queríamos evitar un pouquiño. Sin embargo, estaba bastante parecido en todas as calles, estaba complexo, estaba bastante complicado remar, porque aparte da oliña que había bastante vento en contra. E, bueno, aí os equipos con máis poderío físico tiñan certa ventaxa. Tamén nos falan de calado, que podría ser un... Eu non sei, hai diferenzas de calado entre calles, pero bueno, xa che digo que a calle 1, desde antes de que empezara a regata, era que queríamos evitar todos. Bueno, estamos a ver, Jorge, imaxes da quenda de honra con San Bertolameu, con Vilaxoán, con Amegrove, Amegrove e San Bertolameu moi parellos na primeira virada, pero enseguida San Bertolameu deu un paso cara adiante ao final do segundo longo. Ves a San Bertolameu tan superior como algúns din. Hoxe, por certo, demostrouse que non é así. Bueno, a ver, isto acaba de comenzar, son as primeiras regatas, pero en principio por plantel, por infraestructura, etc., sen desprecisar, por suposto, o Amegrove, que é un equipo que todos os anos está pelexeando sempre por estar aí. O principal candidato, sin duda, é San Bertolameu. Teñen unha moi boa tripulación, e aparte de ter moi boa tripulación, ten unha tripulación experimentada no mar dende hai bastante tempo. Son xente que teñen xa un currículum importante non en canto a logros, que tamén, senón en canto a anos no mar, que iso en todos os deportes é importante, pero neste os anos que leves no mar son fundamentais. Pois San Bertolameu, que realizou un gran tempo, eses 21:42, e Amegrove, que saiu moi pretiño de San Bertolameu no primeiro longo, ao final acabou sendo superado por Vilaxoán. Imos repasar como quedou a clasificación desta proba. Terceira bandeira, Concello de Sanxenxo. San Bertolameu, 21 minutos e 41 segundos, a 11 segundos Vilaxoán, a 19 Amegrove, a 38 Ares, a 59 Chapela, a 1 minuto de Mugardos, a 1:14 a Pobra e a 2 minutos e 41 segundos a Cabana. Ahora, comparando co ACT, pois, oye, estamos aí a mitad de táboa, máis ou menos. Creo que por tempos que estaríamos sétimos, aunque igual as circunstancias do mar poderon cambiar un pouco. Pero, bueno, o obxectivo é ese, claramente prepararnos para ver se este ano damos o salto. Creo que temos potencial bastante, creo que igual hai un pelín de potencial máis que o ano pasado. Temos que mellorar a nosa remada e chegar igual que un pouco máis de folgos o que importa realmente, que é o final de temporada. E de Sanxenxo saltamos ao Grove. Son imaxes que nos acaban de chegar aí apenas 10-15 minutos. Afortunadamente podemos ver imaxes do que aconteceu hoxe, esta tarde, no Grove, onde gañou Amegrove. O primeiro, na primeira quenda, sorprendía ver a Mugardos, pero ao final Mugardos acabou na terceira posición en tempos compensados. Mugardos é un equipo, Dani, que xa demostrou en Moaña, creo que foi na última proba de pretemporada, que é un equipo a ter en conta. Sí, Impúxose no voso memorial, no Memorial Rulli. Sí, aparte xa leva un par de anos facendo un traballo de bloque, co mismo adestrador, un bo traballo, ¿no? Onte coincidín con él, co adestrador de Mugardos, e me explicaba que onte tuveron moi mala regata, ¿no? Entonces, por que eso... lles pasara? Importante sabelo, porque acabaron moi afundidos. Sí, non foron capaces de adaptarse. As condicións do sábado foron moi duras, ¿no? É un poquinho que te salgas de remada, pois te fundes na clasificación. Entonces, bueno, pois hoxe partían na primeira quenda, pero demostrando que teñen nivel para estar aí arriba. Pois foron claramente cabeza de quenda, e estas son imaxes da segunda quenda, con Ares, a sorpresa por ese carreiro 1, con Vilaxoán polo carreiro 2, con Amegrove e con San Bertolameu. Non sei, Jorge, se pode considerar como sorpresa o que aconteceu.
a Megrove, que xa estivo moi preto de San Bertolomeu na primeira contrarreloxo e que hoxe tamén é certo que era a súa bandeira, igual había temas de motivación, coñecemento do campo de regatas, pero conseguiu unha vantaxe notable, gañou a bandeira ademais con solvencia. Remar na casa sempre é unha motivación, ten un pouco un arma de dobre fío, pode soarche unha mala pasada, pero un pouco o que decía Dani con anterioridade, hai veces que non eres capaz de, por moito que teñas moito bloque feito e moito traballo de inverno, sabes a unha regata e certos síntomas que tes no bote, non acabas de coller unha remada, non acabas de ir solto con ela, e onte podolle pasar iso. Non quere dicir eso que a Megrove non teña potencial para, por onte non podes dicir que non teña potencial para pelexar polas regatas, nen pola regata de hoxe, por suposto, podes dicir que Meira deixe de ser claro favorito, non? Bueno, pois así quedou, primeira Megrove, segunda Meira, terceira Mugardos, que por décimas de segundo se meteu por diante de Vilaxoán, e aí teñen a ledicia de a Megrove, que conseguía a primeira bandeira da temporada e ademais facíao na súa casa. Estes foron os tempos, 20 minutos e 51 segundos a Megrove, a 12 segundos a Bertolomeu, a 31 segundos Mugardos e Vilaxoán, a 43 Ares, a 56 a Pobra, a 1.04 a Cabana e a 1 minuto e 15 segundos Chapela. E despois de 3 probas disputadas na Liga Galega, esta é a clasificación xeral. San Bertolomeu a fronte da Liga con 23 puntos, a Megrove 21, Vilaxoán 17, Mugardos 15, Ares 13 e con 8 puntos a Pobra, 6 para Chapela e 5 a Cabana. Tens que sempre contar cos demais e co esforzo teu. Sempre estar no mar, sair ao mar é increíble. Estar aí encima da auga todo o tempo, disfrutar o mar, sentir a velocidade na auga, eso é o que máis me gusta a mí, polo menos. Cando empezas é un deporte moi duro, porque é moi físico, adestrar a diario, forzarte ti mesmo a intentar superarte todos os días, prácticamente non hai descanso. Pero unha vez que comenzas, engánchate un montón, porque faz moito equipo, traballas moito en concentración, en físico, estar no mar é increíble. Pois engánchate, o sea, a túa capacidade de superación que vas collendo, non? Vas te dando cuenta de que vas te marcando retos e vas te superando, e despois o compañerismo que hai no barco. O compañerismo coa xente naquele momento, pois eu, por exemplo, hoxe en día gardo recuerdos daqueles chavales onde me vexo, hai algúns que siguen, outros que non siguen, pero seguimos sendo compañeros, collemos aquel compañerismo daquela, e aquilo foi o que nos fixo aguantar. Unha vez que estás aí metido, o inverno é sufrido polas molladuras, polo vento, polas condicións climatológicas, pero hai veces que hasta xa nos gustan. O sea, canto máis duro estea, parece que máis bonito é. E despois ten a súa parte bonita no verano, coas regatas, cando andas ben, pois a motivación que ten. O problema é que, claro, é duro non poder salir, non poder disfrutar moitas veces da familia, a familia ten que ter cos remeros moito tanto. E saltamos da Liga A Liga B, unha Liga B que comezou emocionantísima. Dúas primeiras probas e non vemos, Jorge, un equipo que marque a pauta, como o ano pasado foi Ares, por exemplo. O que comentábamos antes, Ares tiña un moi bo traballo de base e o ano pasado foi capaz de sacarlo desde o primeiro momento. Este ano está un poquinho máis competido. Tamén hai que ter en conta a igualdade que hai agora en canto a materiais na Liga B, igualouse un poquinho tamén coa Liga A, tamén quizáis por eso ese nivel que comentábamos antes da Liga B con respecto á Liga A parece que están un poquinho máis cerca. De momento só van dúas probas, é un poquinho cedo para aventurarse a que haxa un dominador ou non o haxa, non? A ver, ademais a alternativa eu creo que enriquece este deporte. En calquera deporte se hai unha hexemonía, pois é un poquinho máis, digamos, aburrido e non deixa, digamos, avanzar tanto os que veñen detrás, pero o ter alternativas sempre ten unha motivación, un plus de motivación que nos deixa traballar un pouquiño máis coa psicología da xente
e podes aumentar o rendemento da xente así. Entón, para min é moi positivo que de momento non haxa un claro dominador e por min que siga así, que a disputa sexa a suma de todas as regatas e non que haxa unha de principio que xa vaya liderando, digamos. Pois imos marchar cara a Bueu, cara a proba desta mañá. Temos o adestrador de Cesantes, e hai que poñer a imaxe que tiñamos de Cesantes, que ademais gañastes a vosa quenda por diante de Rianxo con 22 segundos, por diante de Esteirana e por diante de Vila de Cangas. Sí. Bueno, tivemos unha regata na que tiñamos que sacar o noso traballo adiante, o que che comentaba antes. Ao final o que tenta sacar no fin de semana é a suma do traballo de todo o inverno e a suma do traballo de toda a semana, cousa que calquera que este neste mundiño do remo sabe que non é nada doado. Entón, nós hoxe saímos bastante concienciados, concentrados e tivemos a oportunidade de poñernos por diante e desde ese momento pois dominar un pouquiño máis o noso traballo e centrarnos un pouquiño máis en nós mesmos. Estamos ver imaxes da quenda de honra, con Bueu, con Mecos, con Perillo e con Coruxo, tamén con Cabo B, o que pasa é que Cabo B quedou un pouco descolgada. Polos fichaxes, Dani, ti que coñeces a xente que está a remar aí, Bueu, Mecos, tamén de Coruxo, xente que estivo na Liga A, creo que incluso en ACT, como ves esta liga? Dun nivelazo, increíble. Nivelazo, sí. Increíble, sí, sí. Eu teño moito contacto con xente de Bueu, co adestrador de Bueu, e a verdad que o que temos falado que ten salido uns entrenos dentro da súa traíña moi bons de alto nivel. Xa se mira nos tempos, tempazos, facendo tempazos, e ainda por riba o que comentaba Jorge, que hai unha rivalidade entre 3-4 traíñas que é moi sana para a propia competición, hai alternativa. Bueno, eu creo que está crecendo a Liga B, incluso estamos falando de que son 3 ou 4 traíñas que poden estar na mitad da táboa da Liga A. Fixadevos se hai competición que chegaron as 4 primeiras en 21 segundos, e como foi a chegada entre Mecos, que é a líder, e Salgado Perillo. Sí. Bueno, prácticamente aí non había nin... Vamos, nin medio respiro. Pero ao final, se chega a durar 5 metros máis, seguramente estaríamos a falar dunha mellor posición de Perillo. Ao final, Mecos quedou terceira, pero a vitoria foi para Coruxo, que consegue a primeira bandeira da temporada. Estes foron os tempos: Coruxo 20 minutos e 56 segundos, a 12 segundos Bueu, a 22 segundos Mecos Mondariz, a 23 segundos, ou prácticamente a 22 segundos Salgado Perillo, a 36 segundos Cabo da Cruz, a 1 minuto e 9 segundos Cesantes, a 1 minuto e 31 segundos chegou Rianxo, a 1.57 Esteirana e a 2 minutos Vila de Cangas. E esta é a clasificación, bueno, máxima igualdade a fronte. Mecos Mondariz está por diante polo puestómetro, dixe así, porque gañou unha bandeira. Bueu foi máis regular, pero colletou 2 segundos postos. Mecos e Bueu ten as dúas 16 puntos, Coruxo ten 15 tamén cunha bandeira, Salgado Perillo está con 13, Cabo da Cruz con 10, Cesantes con 8, Rianxo con 6, Esteirana con 3 puntos e Vila de Cangas tamén con 3 puntos. O ano pasado pretendemos achegar o mundo do remo, o mundo da física, e para iso axudounos o profesor Jorge Mira. Este ano tentamos darlle un punto máis de especialización. Imos a chegar o mundo do remo, o mundo da biomecánica, e vai nos axudar para ilo Xavier Alfonso. Paga a pena velo. Ola, moi boas. Hoxe imos a falar do motor das traíñas. O motor das traíñas, en realidade, son 13 motores acoplados, mellor ou peor acoplados, que son os 13 remeiros. A cuestión é que cada remeiro só ten un 20% de rendemento. Significa isto, que de toda a enerxía que consume o seu corpo durante a regata, só a quinta parte se aproveita realmente para mover a traíña. Esta entrega de potencia mecánica realízase a través da forza positiva que dan no tolete, porque tamén dan forzas negativas, pero a positiva dáse no tolete.
E esa forza chega a superar incluso os 100 kilos de forza en cada palada, que é moito pensando o número de paladas que realmente fan ao longo da regata. Ademais, os remeiros son máquinas de precisión absoluta. Por qué? Porque un mesmo remeiro, en unha palada, o momento de entrada da pala, o momento de saída da pala e mesmo ese pico de forza máxima oscila menos de 2 centésimas entre unha palada e a seguinte. Así que, moi atentos a estas máquinas de precisión, porque son verdadeiros portentos da natureza e disfrutad da regata. Vémonos a próxima semana. 100 kilos en cada pada, máquinas de precisión, realmente hai moito traballo que non se ve no mundo do remo, Dani. Sí, que non se ve e que moitas veces nos perdemos os propios adestradores, ¿no? Por falta de recursos, por falta de medios para poder dispor deses datos que estaba falando ahora él, ¿no? Moito nos gustaría porque chegaríamos a un nivel de afinamento pois parello de Orio, ¿no? Porque estamos falando dun clube pois que invertiu moito tempo e moitos cartos nese aspecto biomecánico, da análisis de biomecánico, e está recollendo os froitos, claro. Bueno, interesante, Jorge, que digamos que a tecnoloxía saia de Galicia, a tecnoloxía de adestramento. O triste un pouco nese ámbito é que a tecnoloxía a teñamos aquí en Galicia e se aproveiten os de fora, porque realmente hai apoio dende a xente de fora, teñen os clubes que están arriba en CT, e Dani sabe perfectamente, reciben moito máis apoio do que podemos recibir nós. Non digo a nivel gubernamental ou deputacións, etc., senón a nivel, digamos, un pouco privado, empresas que patrocinen e tal, pois no País Vasco, por exemplo, en Cantabria, pese a cousas que pasaron estes anos porque invertiron demasiados cartos e logo non se pagou, etc., cousas que todos sabemos, pero realmente hai moita máis inversión privada que aquí non hai e que tamén a nós non nos deixa crecer o suficiente como para, por exemplo no caso de Tirán, plantarles un pouquinho máis de cara. Cando estamos falando dun club que realmente está en inferioridade de condicións para plantarlle cara e que moitas veces non só lle planta cara, sino que llegan a bandeiras, como ano pasado fixo Tirán en máis dunha ocasión. Por lo tanto, o que temos que buscar tamén un pouquiño é o apoio dende a xente de aquí para que esa infraestructura que temos a man podamos usala nós para nos sacarlle rendemento, que este ao alcance de todo o mundo, non só ao alcance dos que teñen todos os cartos a disposición do clube, digamos. Dende a nosa parte, imoslle sacar rendemento a Xavier pois coas súas explicacións cada semana neste programa. Imos a rematar a Liga Galega pois tamén cun repaso o que foi a proba feminina, a proba que tamén se disputou esta mesma tarde. O ano pasado sacaban unha traiñeiriña e este ano, polo menos, xa hai 3 traiñeiras. Isto tamén di que vai collendo pulo. Tirán ten unha, San Bertolomeu outra, Cabo da Cruz outra, Dani, 2 delas van a participar na clasificatoria da Liga Euskotren. Tamén se van dando pasos aí. Sí, vai crecendo o remo galego femenino. No noso caso, por exemplo, é un tema casi formativo, porque son rapazas bastante xóvenes, e que o obxectivo non é competitivo como se ve nos resultados, non? O noso obxectivo é formar canteira e a elas motívalles moito, igual que a un juvenil masculino ou a un senior de primeiro ano masculino que lle encanta e que intenta meterse na traíña, as rapazas vese que lles gusta moito tamén este tipo de embarcación e este tipo de regata, claro. Pois victoria para San Bertolomeu, cun pouco de polémica na saída, polo menos iso decían as rapazas de Cabo da Cruz, e primeiro liderado para remeiras de San Bertolomeu de Meira. E esta fin de semana tivemos o privilexio de desfrutar en Galicia con 2 probas da Liga San Miguel. Aquí viñeron as mellores embarcacións do País Vasco, de Cantabria e, por suposto, de Galicia. E que falta facía, Dani, que houvese 2 traiñeiras galegas. Vos, que levabades en solitario varias temporadas, e xa temos aí a Cabo da Cruz. Sí, é normal, o que estábamos falando. Subo nivel na Liga Galega B,
sube o nivel na Liga Galega A, está subindo o nivel en xeral. Entonces, que suban e que teñan posibilidade de promocionar máis clubes galegos é positivo. Estamos falando de que o Remiro non se encontra limitado nos obxectivos, non é chegar, gañar a Liga A e quedarte sin obxectivos. O sea, tes esa promoción ou esa posible promoción a Liga CT. Si hai algo que nos frena, o remo galego, o que estaba falando antes Jorge, o tema económico, no? É digno de alabar o traballo de canteira de Cabo, por eso seguramente non ten tanto limitación económica, no? Porque tira moito da canteira, estuvo varios anos abaixo. Soubo rearmarse, digámoslo así. Exacto, traballando e agora está aí, no? Para non ser un respiro, porque estamos falando de que un compañeiro máis de viaxe significa un fin de semana máis aquí, no? E logo, lógicamente, como organización, a CT, pois hai varios aspectos de organización e tal que se regulan en función de votacións. Entonces, cantos máis galegos seamos, tamén vamos a ter máis forza para os nosos intereses, lógicamente. Bueno, pois imos co ACT, imos comezar cun tema, non sei se chamarlle espiñoso, creo que vos molledes. Principia a Liga e hai un club que comeza con menos 95 puntos. Vou principiar con Jorge, e o caso de Urdaibai. Chama a atención, bueno, houve unha sentenza judicial, condenou a Urdaibai por tenencia de sustancias dopantes, principia a Liga sen poder recibir premios económicos e con menos 95 puntos. Como crees, Jorge, que afecta isto á temporada? Porque estamos a falar dun club para estar moi arriba. Sin duda, é un club que por plantilla e por infraestructura evidentemente estaba chamado a pelexar non só por bandeiras, senón por títulos. Xa veña, neste caso, na Liga, na Concha, no Campeonato de España ou onde participara, non? Evidentemente, cando hai unha sentencia judicial por medio, a opinión personal de cada un... Hai que acatar a sentencia. Exactamente. Evidentemente, unha vez que esa sentencia existe, moralmente ten un pouco un doble fío, non? Digamos. Ten por unha parte o fío de, bueno, mira que empezamos con moitos puntos de menos, temos que salvar o cuello, porque ano que ven esta xente quererá estar outra vez en Liga CT. E ten que sacar o seu potencial máximo, pero, oye, non é para gañar bandeiras, porque ainda que as gane, non as leva. A bandeira sí que a leva, o que non leva o premio económico. Pero bueno, por unha parte tes ese hándicap e por outro tes que demostrar. Tes que estar aí todos os días e tes que, digamos, traballar todos os días sabendo que empezas cunha desvantaxe. Eu creo que a ningún clube, antes de empezar unha regata, lle din que saen os outros xa dende a bolla de fora, e ningún clube o vai aceptar. Que pasa? Que é unha sentencia judicial que supoño que estará basada en datos obxectivos e non lles queda outra que acatala. Dentro da Liga, Dani, como se vive este tema? Incluso Urdaibai, supoño que terías oportunidade de falar con Salsamendi, co adestrador ou con algún directivo? Sí, a ver, é que eu personalmente, por un lado, non entendo as medias tintas, é dicir, si vas a sancionar un clube porque, como decía Jorge, obxectivamente tes unha serie de datos que falan de que hai que sancionalo, pois a sanción ten que ser exemplar e non a medias, como parece esta, ¿no? Por outro lado, eu non entendo que a Urdaibai 2014 lle caia a sanción de Urdaibai 2010. Eso non o entendo para nada. E a verdade que desvirtúa moito a Liga, porque a nós agora mismo non está afectando. Estamos este sábado pasado e o sábado que ven remando con rivales que non son os nosos. Polo tanto, temos unha situación excepcional a nivel psicolóxico de ter que pelear casi contra reloxo. E logo eles, peleando tamén na primeira tanda, que non é o seu lugar, desvirtúa un pouco esas regatas de sábado. Sin embargo, estamos a ver imaxes da terceira quenda, da quenda de honra da regata de Sanxenxo, aí onde, como dicía Dani, tivo que facer prácticamente unha contrarreloxa a Sociedade Deportiva Tirán, impúxose Orio na quenda de honra, pero non foi o gañador. E igual Urdaibai si se aproveitou do feito de ter saído na primeira quenda. É que estamos falando de remo. Falar de remo significa que intrínsecamente hai diferencia de calles e diferencia de tandas. Igual se Urdaibai remase na quenda de honra, ti crees que tería gañado a bandeira?
podería ser ou podería non ser, é que nunca o sabes. É unha hipótese. Claro, Estamos falando de hipótese. Claro, pero o lóxico que estuvera peleando cos seus propios rivales. Este é o problema. O que me ten preguntado moita xente, no? Este factor tamén fai que os humildes ou os de clase media, como estábamos sendo nas últimas tempadas, que nos aproveitamos o mellor dese cambio de circunstancias para gañar unha bandeira e dar a sorpresa, pois, lóxicamente, a lo menos os sábados vai a ser casi imposible con Urdaibai aí. Pois xa o vimos en Sanxenxo, vitoria para Urdaibai, que tivo que agardar na auga prácticamente unha hora para erguer a primeira bandeira da temporada. E ímonos de Sanxenxo ata Bueu, onde se celebraba esta mañá unha proba na que... Bueno, primeiro imos analizar a segunda quenda. Jorge, estivechela vendo, realmente... Perdón, imos primeiro con Pedreña. E o que lle aconteceu en Sanxenxo. Non sei se lembrades algún caso de mala sorte semellante ao que lle está a pasar a Pedreña neste principio de temporada. Parecido. Sí, hai varios. Hai precedentes. Hai precedentes. Castro nunha regata perdeu 2. Mira, dicía o Javi Vilariño nos comentarios en directo da regata: 2 homes ao mar na pica en Castro. Aí estamos a ver o primeiro e despois houbo un segundo. Pero lembramos, Jorge, Dani, que Pedreña viña dunha descualificación por un anegamento. É un principio de temporada realmente nefasto. Sí, xa empezaba ainda por riba un pouco co cartel de favorito para o descenso. Ainda por riba, pois... Se pasa isto... 2 jornadas de mala sorte, a verdad que psicolóxicamente ten que estar moi tocado o equipo e estar nesa tesitura é moi complicado. Bueno, pois imos con esta anécdota desgraciada de Pedreña, a que agardemos lle vaya sorrindo un pouco a fortuna. Imos agora sí a Bueu, onde vimos na segunda quenda por primeira vez na temporada xuntos a Cabo da Cruz e a Tirán. Nunha loita, Jorge, dicía, fermosa, non só entre Cabo e Tirán, senón tamén cos 2 convidados que había, con Ciérvena e con San Xoán. Realmente quedou demostrada a igualdade que hai nesa clase media da Liga San Miguel. Moitísimo, además, ao largo dos diferentes longos da regata, ao principio parecía que mandaba, entre comillas, un pouquiño fácil San Xoán, pero despois hubo moitísimas alternativas, meteuse Tirán un poquinho máis cerca, logo Cabo parecía que se acercaba, logo outra de Ciérvana, ao final San Xoán. Hubo moitísimas alternativas, todo en 4 segundos, pero ao largo estamos falando de máis de 20 minutos de regata. Iso fala da calidade dos 4 plantéis e da igualdade que hai. Por lo tanto, tamén fala moi ben da liga que están a disputar. Para a xente que está en terra, que estaba como a mí mirando o espectáculo, é iso, un espectáculo absoluto. Como vivides, Dani, esa incerteza de poder quedar cuartos ou poder quedar décimos? Realmente son 2 postos lóxicos no que esta temporada. Sí, eu creo que na xornada de hoxe non quedou demasiado patente ese aspecto, pero sí que é posible, porque na primeira tanda tuveron un poquinho máis de vento e Astillero, Portugalete ou San Pedro estuveron máis lonxe de nós do que sería o lóxico, no? Pero sí que é certo que vivimos un pouco con esa tensión de decir, podemos ser quintos ou podemos ser penúltimos. Son resultados normais. Sí, porque son todos planteles de moita calidad e bueno, con moito traballo por detrás e unha pretemporada todos de bastante nivel. Por certo, houve unha pequena liorta aí coa trayectoria que tomou San Xoán. Non sei se a chegastes a ver. E que o mellor o que non sabía o patrón de San Xoán é que a entrada non era libre, a entrada era por calle. Unha vez que empezou a facer a maniobra de cruce, o mellor lle avisaron que sí que tiña que entrar por bolla e correxiu a tempo, pero creo que estorbou un pouco a Cabo e a Ciérvena. Que me podedes dicir de, xa non de Urdaibai que falamos, senón de Orio, Jorge? Pois Orio hai que falar un poquinho de 2 cousas, non? Unha é a tradición por excelencia, o apoio do pobo dende o primeiro momento. Non hai que olvidar que ese equipo que están agora nas imaxes é un equipo máis antigo que o propio Real Madrid de fútbol, por exemplo, está fundado antes. Por lo tanto, é unha tradición que leva máis de 100 anos de trayectoria. Ten o apoio do propio goberno e de empresas privadas. Estábamos falando antes da tecnoloxía de biomecánica. Eles teñen un centro ali que xa quixéramos todos poder entrar algún día a probalo. Xa non digo telo na casa para traballar con él.
pero poder mirar, poder traballar con ele, poder sacar conclusións, ir con unha semana, por exemplo, co teu equipo ali, e poder sacar conclusións como poden sacar eles día tras día, ten unha vantaxe, aparte dun traballo excepcional que se mira na auga, evidentemente, pero ten unha vantaxe sobre o resto que o resto, evidentemente, non teñen. Vela Dani como a gran favorita? Sí, por todo isto que estaba apuntando Jorge, porque ten unha plantilla ainda por riba reforzada, con xa 2-3 anos, me parece que de Macazaga de adestrador, que é un adestrador que xa viña de demostrar en San Juan que é moi metódico, moi traballador, e a fama que ten. E, bueno, o lógico é que este, se non é ganando todas, é ganando a maioría. Pois imos a ver como está a clasificación na Liga San Miguel despois de 3 probas. A fronte desa liga, Orio con 35 puntos, 28 para Hondarribia e Caico, Tirán é cuarta con 22 puntos, Quinta San Xoán 19, 18 Círvena, Cabo da Cruz é sétima con 14 puntos. A Astillero de Portugalete teñen 12 con 9 San Pedro, con 2 Pedreña e xa o ven con menos 61 puntos, aínda que comezou con menos 95 Urdaibai. Este ano queremos coñecer as súas opinións, os seus comentarios, por suposto as súas críticas que mellorarían dentro do programa e para iso teñen aberto o noso Twitter, @enxogo_tvg2 e esta temporada lanzamos unha pregunta: cal é o mellor equipo na historia do remo galego? Nos imosles dar algunhas posibilidades, algunhas opinións segundo datos obxectivos e esta é a primeira. Lémbranse deste equipo? Esta é unha opción, iremos dando outras. Non sei se Jorge ou Dani, así a bote pronto, teñen o seu equipo que lles veña á cabeza. Sería difícil superar a esta, verdad? Sería difícil superar a este. Sería difícil. Ti que dis? Sen dúbida. A ver, os resultados están aí. E máis cando estamos falando de que, por exemplo, Tirán leva tantos anos de ACT, pelexando con moitos menos medios que outros equipos cos que compite todas as fines de semana. Inda diante diso, antes no tempo, tenga historias como esta. Lógicamente para min é o claro favorito a ser o mellor. Bueno, pois comezamos forte logo. Comezamos forte a sección, aínda que, bueno, habrá opinións para todos os gustos. Aquí imos poñer o punto final do primeiro programa do Enxogo Traíñas, agradecéndolle a súa presenza a Dani Pérez. Moitas grazas, Dani. Gracias a vos. Tamén a Jorge Hermida. Jorge, grazas. E a todos vostedes por estaren aí. Moitas grazas. Voltamos o vindeiro domingo ás 9 da noite.